Familiares e amigos de Francisco José Martínez Pego participan nunha batida polos montes de Escarabote para dar con algunha pista que lles permita dar co paradoiro do home desaparecido dende o sábado. 5 días despois da súa desaparición, a familia de Francisco José Martínez Pego segue sen novas. Non contan con ningún indicio fiable do que lle puido ter acontecido dende que o sábado saíra dende a súa casa en Escarabote. Non sabemos nada, simplemente deixou a nota e non se lle volveu a ver. Ninguén máis o veu, é moi raro. Entón, como nunca fixo unha cousa parecida, nin nada, non estaba tomando medicación algunha que pudera fallarlle a cabeza, entonces non sabemos nada. Nas zonas nas que el solía estar, a familia xa peinou todo varias veces, entonces pois organizamos a xente que quixo vir para seguir buscando máis polo monte. Nós buscamos máis pola costa. E agora, pois, o que queda. Aínda que se trata dunha marcha voluntaria, posto que deixou unha nota de despedida, o seu entorno lembra que tan só levaba 15 euros, polo que creen que non puido ter chegado moi lonxe. El simplemente levaba 15 euros, o sea, con 15 euros tampouco se pode ir moito máis lonxe. Entón, como todos os dos autobuses están avisados, alguén o teria que haber visto xa, pero que ninguén sabe nada. Tragou na terra, literalmente tragou na terra. Nesta batida que se prolongou durante toda a mañá, peinaron a zona de monte ata a mercé tanto a pé como en coche, apoiados por voluntarios de Protección Civil. Vamos a arrancar daqui da Madalena, vamos facer do que é da autovía para baixo, pero hasta a mercé, mirando as días, vai a ir Protección Civil en coches, revisar unhas fábricas, unhas casas abandonadas que hai por esta zona, e a ver, allá xa estuvamos mirando polo paso por aquí, non encontramos nada, a ver se hai un puño máis de sorte. O rastrexo concluíuse en éxito, polo que todas as esperanzas están postas agora na investigación que está a desenvolver a Garda Civil, polo momento sen resultados que permitan esclarecer o caso.